Ola, Carri, benvidos a un novo programa da Mesa Teu. Os nenos e nenas de primeiro imos falar de científicas famosas e os seus inventos. Dentro vídeo! Vamos a falar de Josephine Cochrane. Josephine Cochrane gustaba de invitar moitos amigos a comer, pero non lle gustaba nada limpar os pratos. Josephine Cochrane decidiu ela mesma limpar a baixera e cando viu o traballo que levaba pensou ten que haber unha maneira máis rápida e fácil, así inventou o lavalousa. Vouvos a falar de Hedy Lamarr. Hedy Lamarr era unha actriz de cine, pero tamén unha muller moi curiosa, pero deuse de conta que as mensaxes de guerra podían ser espiadas. Entón pensou nun sistema secreto para enviar mensaxes como unha pelota dun lado a outro. Esa idea converteuse na base da wifi do Bluetooth. Mary Anderson foi unha científica americana. Grazas a ela foron conducir con cholva. Saberes que inventou? Claro, o limpiaparabrisas. Esperamos que os gustara este episodio e aprender a desnudar.